Moi bons días a todos. Vamos a comenzar o pleno extraordinario co primeiro punto, que é a ratificación da urxencia da convocatoria. Votamos. Ariana non ven. Ariana non ven, Paco. Alba faltas. No. 20 votos emitidos, 20 síes, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, cesión gratuita da parcela de titularidade municipal á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A. para a construción de vivenda pública. Como vos dixen na comisión informativa, trátase da cesión dun solar que temos na zona do Agro de la Linda Riba, e esta cesión pois vai condicionada a que o antes posible a Xunta de Galicia, que parece ser que vai sacar ahora un paquete, a ver se é posible que vaya canto antes, para facer vivenda pública ali para aluguer. O expediente a cesión que lle facemos é unha cesión estándar á Xunta de Galicia, pero a sociedade esa pública de titularidade pública, a Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A., como se chama, para que nos fagan ali vivendas públicas de aluguer, que é o que necesitamos en la LIN. En la LIN hai vivenda parada, como sabedes, pero a hora de alugar hai dificultades, non? Porque hai xente que ten a obra, que ten os pisos parados, pero que non nos quere alugar. E iso é realmente un problema, porque constame que hai xente que ten que ir buscar vivendas a outro sitio fora de la LIN, porque aquí non a dan encontrado. Pois moi ben. Algúna aclaración sobre o mesmo? Entón, votamos. Non, díxense algunha aclaración sobre o tema. Sí. A ver, espera. Agora, como volvo aquí para atrás? Non é aquí? Vale, perfecto. Paco, ten a palabra. Sí, bo día. Bueno, vostede está... Nos imos votar a favor, evidentemente, pero, en todo caso, tamén queríamos centrar o que hoxe estamos aquí aprobando, non? Vostede fai fincapé en que a parcela que se vai ceder para a construción de vivenda pública en réxime de aluguer, nos concordamos que iso, obviamente, é a prioridade que hai que incidir neste momento, pero ningún punto do expediente pon semellante cousa. Non existe ningún apartado onde se especifique que esas vivendas, que esta parcela que se vai destinar a este uso sexa en réxime de aluguer, non? Ao mesmo tempo que tampouco aparece en ningún lado do expediente cantas vivendas se van construir... 19. Non, nin concreta ese número en función do aproveitamento, tampouco concreta. Bueno, pero digo eu que son 19. Bueno, pero... O que dixeron a mí os técnicos. Vale, pero eu agradezo, pero eu, desde logo, nun pleno extraordinario, onde nos deixan pouco tempo para velo, pasamos o traballo de ver o expediente, e estou dicindo que nin aparece o réximen en que van ser, nin tampouco o número de vivendas. Eu o digo vostede, non lle vou discutir que sexa como vostede me di, pero entendo que teria que aparecer no propio expediente, non? Para que, desde logo, despois non nos atopemos con sorpresas, non? Por tanto, o expediente, nese sentido, deixa moito que desexar. Eu, en todo caso, tamén nos temos presentado tanto nos dous últimos anos distintas mocións pedindo precisamente políticas activas polo tema de vivenda. Entendemos que é unha das principais preocupacións que a veciñanza ten en Lalín. A política do Partido Popular neste Concello fixo que fora un páramo, pois precisamente
que sexa prohibitivo o acceso da nosa veciñanza a vivenda no noso concello. Falamos moitísimas veces do tema do padrón municipal, de perder ou non perder a categoría, e nós, desde logo, baseámoslo en dúas cuestións, non? Por un lado, obviamente, que se amplíe o polígono para que se podan xerar postos de traballo, mais ao mesmo tempo, se non temos vivenda para que a xente poda sentarse no noso concello, pois estamos exactamente igual, non? E tamén entendemos e agardamos que isto non sexa un brindis ao sol, de que sexa unha cesión, porque sabemos que con esta construción non vai solventar esas 19 vivendas absolutamente nada do problema que existe a día de hoxe, non? Entendemos que, desde logo, cada un ten as súas competencias, faltaría máis, tanto a nivel de Estado, da Xunta, como do Concello, pero que vai ser a primeira parcela que vostedes cenden a Xunta en todos os seus anos de goberno para facer este tipo de vivenda. E, insisto, co enorme problema que temos en Lalín, pois é máis evidente que non vai solventar absolutamente nada. Mira, hai datos que, desde logo, son indiscutibles. O máis do 28% das 11.731 vivendas que hai en Lalín están baleiras. Son un total de 3.307 vivendas, o que é o mesmo, 3 de cada 10 vivendas en Lalín están baleiras. Por iso nós lle levamos insistindo moito en que hai que facer políticas, como se fan noutros concellos, para que, desde logo, estas vivendas, os propietarios, desde logo, decidan poñelas no mercado, porque é máis que evidente que, como está o sector inmobiliario, vivenda nova privada vai ser moi difícil, desde logo, que sexa unha realidade en moitísimos anos. Falamos tamén que nos, de cuestións transversais. Hasta agora, casi, o debate da vivenda era un debate ligado á mocidade. Hoxe en día, creo que temos claro que non é ni moito menos exclusivo o problema de ter accesibilidade da xente nova. É un problema que se convertiu, desde logo, para calquer tipo de franxa de idade, polo enorme encarecemento da vivenda, non? Se falamos do tema da mocidade, teñen que investir un 60% dos seus ingresos para alugueiro e, se en caso de venta, en caso de compra, un 42%. Evidentemente, isto fai imposible que alguén poda ter acceso a unha vivenda, non? E, claro, isto que significa? Que esta situación que se permitiu e que se sigue permitindo... Vai terminando, por favor. Sí, vou terminando. Desde as administracións, o que se ceba, como sempre, con os máis débiles, cos que teñen menos capacidade, e entendemos desde o BNG que isto non é unha cuestión baladí que se poda deixar o azar dos mercados, sino todo o contrario, non? Para nós é fundamental que, desde logo, existan políticas de vivenda reais, políticas de vivenda valentes e políticas de vivenda que, desde logo, lle permitan aos nosos veciños que ter acceso a unha vivenda digna non lle signifique que o 15 de cada mes para eles sexa o final de mes. Por lo tanto, o que lle reclamamos desde o BNG, como lle fixemos moitas veces ao longo dos últimos anos, é que, desde logo, empecen a tomar medidas, pero reais, e medidas, insisto, valientes e medidas decididas para que un dos principais problemas, como a vivenda no noso concello, a xente, desde logo, poda permitirse poder acceder a ela. Moitas grazas. Turno. Partido Socialista. Ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Evidentemente, nós neste punto vamos a estar a favor e vamos a apoiálo, pero non sin decir algunha cousa nesta intervención, non? Eu creo que se falamos de vivenda, tamén quero lembrar que dentro do Partido Socialista de Lalín levamos tempo falando desta problemática, e falo de máis de 2 anos, que afecta sobre todo a quen menos ten, a xente moza, que ademais non é capaz de independizarse en Lalín pola falta de vivenda en alugueiro e polos altos prezos que estamos a ver nos últimos tempos, non? E esta é unha das principais preocupacións dos galegos e galegas, e estou convencida que tamén é unha das principais preocupacións dos lalinenses, e é unha emerxencia solucionar este problema. Fai máis de 2 anos
dende o Partido Socialista reclamábamos máis vivenda pública, reclamábamos unha bolsa do alugueiro, reclamábamos información e asesoramento non só para as persoas que queiran alugar, senón tamén para os propietarios que decidan poñer as súas vivendas en alugueiro ou que estén dubidosos. En Lalín hai que lembrar que hai preto de 150 vivendas do Sareb que están aí inutilizadas. E, bueno, eu recoñezo que o goberno de Lalín, o goberno municipal, ten un papel limitado en canto a políticas de vivenda, pero sí que se poden facer cousas como as que mencionaba ata agora. A Xunta sí que ten competencias, de feito lembramos que a Administración que ten a competencia exclusiva na comunidade autónoma e, bueno, a estas alturas eu creo que chegan tarde, mal e arrastro, non? Vemos como este expediente por parte do Concello de Lalín iniciou fai, uns cuantos meses, pero é que esta problemática leva anos instalada en Lalín, vemos un feixe de titulares de prensa falando da problemática do aluguer, da problemática do acceso á vivenda no noso pobo e, bueno, chegamos agora con isto, non? Isto que provoca, que non se asente poboación no noso Concello e incluso, que non poidamos reter un emprego cualificado porque non teñen onde alugar ou onde quedarse en Lalín. Quero lembrar tamén nesta intervención que o Goberno Central é quen aporta 2 de cada 3 euros que se invirten en políticas de vivenda na nosa comunidade autónoma, en Galicia, co cal, fai falta tamén un pouco de implicación por parte da Xunta, que parece que agora que se empeza a poñer as pilas ante o problema, non? Fai un ano aprobábase no Consello de Ministros unha partida de 58.450.000 euros para a construción de 1.227 vivendas destinadas a alugueiro social, que é o que fai falta principalmente aquí en Lalín. E, se temos en conta a etapa toda do goberno do Partido Socialista en España, transferíronse á nosa comunidade 529 millóns de euros para esta cuestión. Antes de rematar, eu estes días leía na prensa que Feijóo, o líder do Partido Popular, plantexaba ou lanzaba un plan mediante o cal anunciaba bonificacións do IBI nas cidades gobernadas polo Partido Popular. E gustaríanos saber se teñen pensado implementar isto aquí, porque, a veces vemos como o Madrid din unha cousa, e aquí se fai todo o contrario, que é o que aconteceu agora, que o que fixemos foi subir o IBI, non? Dende logo que dicía, estamos a favor deste punto que ven hoxe a pleno, agardamos que, como aclara o alcalde, estas vivendas se destinen a alugueiro, porque é algo que non se especificaba no expediente, e tamén agardamos que dende a Xunta de Galicia complementen estas partidas que chegan do Goberno Central e que teñan a vontade de solucionar un problema que afecta a tantos veciños e veciñas. E remato. Moitas gracias. Turno para Rafael Cuña. Sí, moi brevemente. Primeiro, eu non sei se este debería ser un pleno sobre a cuestión da vivenda pública, que tamén, senón da dificultad da burocracia precisamente para que, por exemplo, o Concello de Lalín poida poñer a disposición terreos para a vivenda pública. Isto punto 1. Punto 2. Vi durante a campaña electoral que o Partido Popular a súa grande aposta para esta legislatura era a vivenda pública, precisamente. Pero vamos a estar expectantes para eso. Que en Lalín se poidan facer 19 novas vivendas públicas de aluguer, en principio é unha boa noticia. Por eso nos anunciamos o voto a favor. Pero, dende logo, sí que consideramos que é un problema absolutamente prioritario para a sociedade de Lalín. Sabemos a limitación competencial do Concello de Lalín a este respecto. E trasladamos dende aquí á Xunta de Galicia que se poña as pilas en unha cuestión que eu creo que é fundamental, non só para implementar e asentar población en Lalín e en Galicia, sino para moitísimas cousas máis. Eu quero lembrarlle a todo o Salón de Plenos que sabe perfectamente que a vivenda é un dereito constitucional, ademais, e que os dereitos constitucionais dá a sensación de que a veces utilizamos para determinado tipo de guerras, por exemplo, como estamos vendo en outras rexións do Estado español, mentres que para cousas absolutamente fundamentais como é a vivenda parece que miramos de costas cando debía ser unha absoluta prioridade. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, pois moitas gracias. Queres contestar ti algo?
Sí, por puntualizar dúas cousiñas nada máis, que eu pensei que isto se iba a ceñir a un aspecto moito máis sencillo, máis técnico, pero vexo que realmente o que menos interesa é que cedamos esta parcela para facer vivenda, realmente o que interesa é polemizar sobre temas que escapan ao control do noso Concello. Sí que temos un problema de vivenda, é un problema que posiblemente non se solucione coa creación de vivenda pública, como se cansan moitas veces de dicir, porque é un problema que trascende todo isto. Aínda que a Xunta de Galicia ten competencia en vivendas, realmente o que está ocasionando esta situación é a nefasta política de vivenda do Goberno estatal, co apoio, volvemos a decir unha vez máis, ou a desprotección con respecto á ocupación, a indefensión que teñen os propietarios, que son os que ao final teñen medo de poñer esas vivendas no mercado e, polo tanto, non existe oferta. Aumentamos moito a demanda, pero non somos capaces de solucionar a oferta. Por moita vivenda pública que fagamos, estamos facendo un edificio, estamos facendo os nosos deberes, estamos cedendo á Xunta unha parcela para facer 19 vivendas, que sí que consta, como dicía, no expediente en todos os informes técnicos. De feito, hai unha copia incluso da folla no momento da reparcelación, onde indica os 640 metros da parcela, os 1920 de edificabilidade, a altura, o número máximo de vivendas, e ten todos os datos da parcela aí que podes obter sen ningún tipo de problemas. Como dicía, o problema desto é un problema de inseguridade de política estatal, que o que teñen que facer é actuar no foco do problema, generar situacións de confianza para que os promotores e os propietarios non teñan medo, non sintan risco á hora de poñer no mercado esas vivendas, para que a xente nova, todo o mundo, poida optar a elas e poidan sentir que poden tamén obter un beneficio, que nadie pon o seu patrimonio no mercado sen pensar, que non podemos ser tontos de pensar que non pretenden sacar un beneficio. Eso é completamente lóxico e razonable. Desde a Xunta de Galicia e desde o Concello estáse a poñer un programa encima da mesa moi ambicioso para a creación de vivenda pública. Estamos falando dunha inversión anunciada nos presupostos para este ano da Xunta, 241 millóns de euros en políticas de vivenda e urbanismo, e case un 32% de incremento con respecto ao ano anterior. 101 millóns para a construción de vivenda pública, duplicar a cantidade de vivenda pública que había hasta agora a dispor. Estamos falando de 8.000 vivendas. Este é o compromiso real da Xunta de Galicia, e nós formamos parte queremos formar parte de ese avance en materia de vivenda pública. E recordo tamén ao señor Vilariño que si se teñen feito algunhas vivendas protegidas no noso Concello, e aínda que intente decir que se fixeron no goberno do bipartito na Xunta, a realidade é que unha das vivendas obtivo licencia antes de que entrara o bipartito na Xunta, e outra, efectivamente, cando entrou o bipartito, pero todas elas teñen un nexo en común, incluída esta que hoxe ven aquí. En Lalín gobernaba o señor Xosé Crespo Iglesias. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Paco Vilariño. Antes falaches sin tempo, tes 3 minutos. Procura ceñirte, por favor. Sí. Bueno, é increíble que vostede diga que temos interés en polemizar e a súa, claro, inexistente política respecto á vivenda teña que basearse no goberno do Estado, non? Xa o di absolutamente todo. Eu voulle dar un dato que tamén me gustaría que contestara él. Mire, a media de vivenda baleira neste país é do 18%. En Lalín supera o 28%, máis de 10 puntos. Supoño que o goberno do Estado, que non sería sospeitoso de defendelo, non terá unha campaña máis en contra en Lalín que no resto. Por lo tanto, é máis que evidente que aquí as consecuencias son derivadas da súa nefasta xestión. Da súa nefasta, non é nefasta, é nula xestión no tema de vivenda. Vostedes, obviamente, optaron por favorecer no seu momento os seus amigos constructores que diseñaron o que é este Concello e que, obviamente, se forraron en base, desde logo, a xogar coa vivenda e trouxo o que trouxo despois na crise do 2008. Mire, a vivenda, tamén lle digo,
nesos datos que vostede intenta, aumentou un 20% no último ano o prezo da vivenda en aluguer. E nos 3 últimos anos un 18,5%. Díganme vostedes, en base a estes datos, como poden, desde logo, ter o máis mínimo argumento para defender, insisto, non de algo que fixeron ben ou mal, que podía ser, que o intentaran. O problema é que vostedes, en tema de vivenda, non fixeron absolutamente nada. E sí, non minta, claro, non minta. Aquí, as únicas vivendas que se fixeron de promoción pública, e precisamente dunha consellería xestionada polo BNG, e aí está a hemeroteca, son as que se fixeron no bipartito. Vostedes nunca quixeron, obviamente, facer nada desde as administracións públicas porque lle deixaron todo, absolutamente todo, en mans de especuladores, en mans de constructores que evidentemente é o seu negocio, pero iso en que convertiu? Que se fixera inaccesible. E agora me están falando que unha boa noticia que fagan isto. Home, será unha boa noticia. Pero, mire, se non sabe armar un expediente onde non vai nin o número, se é para alugueiro ou non, o número de vivendas, non será culpa nosa, será culpa de que vostedes non saben nin facer un expediente, nin desde logo concretalo para que non poda ser de outra forma. Por lo tanto, mire, eu creo que, ademais, cando se construan pensar que en 2 anos, como mínimo, sexa unha realidade estas 19 vivendas, como vostedes non cambien de política, isto vai ser, desde logo, ainda máis divertido que é. Moitas gracias. Alba, ten a palabra. Eu non iba a intervir agora, pero que non me deu outra opción. A ver, que me aclare, que non haxa ningunha vivenda, ningunha política en canto á vivenda pública en Lalín e que isto sexa un problema a día de hoxe é culpa do Goberno central, a pesares de transferir, como dicía antes, 529 millóns á comunidade galega nos últimos 5 ou 6 anos. Entendo eso, non que dixo eso. Bueno, a ver, a realidade é que a Xunta empeza a facer algo agora, porque ata agora é que non fixo nada, absolutamente nada, en canto a políticas de vivenda, porque agora xa temos a soga ao cuello. Agora xa estamos ata aquí, agora xa é a primeira preocupación dos galegos e galegas, entón agora sí que hai que facer algo. É un problema acuciante. Bueno, vemos as orellas ao lobo e poñémonos mans á obra, pero é que ata agora non fixeron nada. E, bueno, a intervención que fixo antes, de verdade, se está intentando vender que en Lalín, con unha poboación de máis de 20.000 habitantes, houbo 2 vivendas públicas ás que se lle deu licencia baixo o mandato do alcalde Crespo. Home, eu creo que isto non é serio. Estamos falando de 30 anos, 2 vivendas públicas, pareceme, canto menos, ridículo. E menos falando de Lalín, que Lalín é o concello paradigma da burbulla inmobiliaria, non? E despois, bueno, xustificar, botarlle as culpas ao Goberno central falando da ocupación e falando da falta de protección, bueno, igual son eu que non conto cos datos, pero a min gustaríame que me dixera cantas vivendas temos ocupadas en Lalín, porque igual hai milleiros, e eu non son consciente delo, porque ao final, nun concello de 20.000 habitantes con miles de vivendas, igual hai 1.000 vivendas ocupadas e nós non sabemos nada disto, nin fala a prensa. En fin, tampouco podemos levar este tema falando do pequeno propietario, porque en Lalín hai máis dun cento de persoas ou entidades que teñen máis de 10 vivendas na súa propiedade. É dicir, isto non afecta a, como decía Abelín un día, a unha señora que tiña uns cartos e comprou unha casa e de repente, non. Isto é algo que é de grandes propietarios e é un problema que temos que solucionar. Pero, bueno, nós evidentemente vamos estar a favor do que se propón hoxe, pero, bueno, a intervención eu creo que foi lamentable. E remato. Moitas gracias. Turno para compromiso. Vou dicir unha cousa, pero se a digo vais a molestar xente dos partidos da oposición e non quero. Moi ben. Ben, moi vos... Despois de escoitar este debate, señor Vilariño, os construtores de Lalín
A ver, eu deixei-no falar a vostede o tempo que lle dou a gana. Vostede nunca sabe o que é empatía. Vostede debeu nacer sin empatía, debeu salir a empatía súa, debeu salir toda por fora, porque eu non lle dou ninguna a vostede, porque eu escoitei no ser religiosamente aquí e vostede non me quere escoitar a mí, está falando. A ver, eu que lle quero dicir é que os constructores de Lalín, igual que todos os empresarios de Lalín, foron os que fixeron este pobo como é hoxe. En moitas cousas con algún defeuto, pero hoxe é un pobo razonablemente envidiado do que é o interior de Galicia que se fixe a si mesmo. E fixose gracias a gandeiros como os que hai agora, como os que houve antes, e gracias a empresarios como os que hai agora, como houve antes. Por lo tanto, home, especulación pode haber en Madrid, en Barcelona, non o sei. Pero aquí, home, aquí que fagan unhas casas e que ganen con elas é perfectamente normal. Outra cousa é que vostedes sempre queren poñer a parte negativa. Mire, este pleno era simplemente para poñer a disposición da Xunta de Galicia, da Consellería de Vivenda, era para poñer un solar onde collen 19 vivendas e donde nós fomos dos primeiros en ofrecerlle. Cando esta conselleira actual tomou posesión, o primeiro alcalde que foi ver a conselleira ofrecerlle terrenos fun eu, de Galicia. E agora vai facer un paquete, espero que Lalín poida estar nese paquete. Xa sabemos que é insuficiente, pero, señor Vilariño, que queira sacar peito co que fixo o bipartito en materia de vivienda é de traca, pero eu non vou a criticar a señora Táboas, que a nivel persoal tiña unha boa relación con ela, pero a política do bipartito en moitas cousas, e desde logo en vivenda non foi sobresaente precisamente. E o BNG non se olvide de que é o partido que apoia para que o señor Sánchez este en Moncloa. Non se olvide deso, vostedes son todo un conglomerado donde hai que ter un morro infinito, como ten Alba Forno, para decir o que dixo. É dicir, a desgracia deste país neste momento, a peor goberno da democracia, sin duda, este goberno corrupto que temos, e digo goberno corrupto, dese conta que lle chamaban corrupto a Mariano Rajoy, chamabanlle corrupto ao goberno do PP, que non podía estar o presidente nin un minuto máis. Todo o que decía Sánchez de Rajoy, veulle a él, pero multiplicado por 20. E resulta que están aí. E sabe unha cousa? Ese goberno maravilloso que temos de esquerdas, apoiado polo BNG, entre outras cousas, por moito que diga, porque o BNG quere estar na misa e máis repenicando ao mesmo tempo. E ti se subes ao campanario non das estado na misa porque tens que estar fora da iglesia. Pero vostedes teñen ese don da ubiquidade e queren facelo. E logo o goberno de Sánchez realmente non é un goberno, é un despropósito histórico que algún día estudiarase nas academias, nas distintas facultades, para ver o esperpento como pode ser que un señor, pola gana tan inmensa que ten de estar na Moncloa un día máis, sea capaz de poñer todo patas arriba porque lle importa un pimiento todo, absolutamente todo. E mire unha cousa, esa inseguridade que hai xurídica co tema da vivenda, de ocupas, de que non se queira, sabe por que en Lalín non queren alugar as vivendas? Porque temos unha lei totalmente laxa no que toca a esa materia. E iso depende exclusivamente dos gobernos de esquerda. Ese goberno que se chaman progresistas, que vostedes le chaman progresistas, son os máis retrógrados que pode haber. Son os máis retrógrados que pode haber na historia. Porque de progresismo ten xusto o nome, é dicir, que non vale para nada. Así que, señores do PSOE, home, non nos queiran dar leccións a nós precisamente, que somos a súa antítesis de vostedes. Mire, o que está pasando neste momento no goberno non lle permite legislar nin facer nada porque están carmaus atadas, porque teñen que negociar ca ultraesquerda e ca dereita e ca ultradereita nacionalista. Teñen que negociar con eles. E iso realmente é unha desgracia para este país. Por iso non sacan nada para diante. E por iso hai a inseguridade que hai neste país. E por iso a xente non quere lugar. Cambie vostede a lei. Deixe gobernar o PP. E cando o PP poña a lei encima da mesa e cambie o que hai que cambiar da lei, xa verá como alugan vivendas. Porque ninguén quere estar pagando IBI e ter a vivenda parada. O que pasa é que se mete alguén na vivenda e despois non o dá votado porque ten máis dereito o delincuente co propietario, pois resulta que por iso é o que pasa. E a xente di, eu non quero problemas, teño a miña vivenda, se meto ali unhas, despois non se me van, nin me pagan, e ainda por riba, cunha lei estúpida que temos, resulta que ainda teño que ser eu quen paga auga e máis outras cousas. Hombre, ese é o que pasa realmente. Cando se poña a lei
que o PP quere poñer, precisamente foi a primeira lei Feijóo. Cando se poña a primeira lei Feijóo en funcionamento neste país, haberá máis tranquilidade e os propietarios alugarán as súas vivendas, aseguro, e baixará o precio do alugar da vivenda. E estas vivendas, en principio, son 19, como digo, seguiremos poñendo, se fan falta máis parcelas, sin dúbida, que temos parcelas suficientes para poñelas encima da mesa, e eu creo que, cando lle demos a licencia, xa quedará claro que son vivendas aptas son exactamente que, inda que pon 19, pois, sin dúbida, se queren facer algunha outra proposta, poderán a facer. Nós o que facemos é deixarlle a Xunta de Galicia para que faga eso. O compromiso comigo é que sexan de aluguer. Ben, é o único que podo dicir é iso, pero, desde logo, o marco que teñen para cedela é o marco estándar que teñen para os concellos de Galicia, esa sociedade pública, e, polo tanto, non vamos ser nós distintos. Nun sitio serán para aluguer, e noutro sitio serán para aluguer, e máis para poder deixarllas en propiedade aos que estén interesados. No noso caso, nós o que necesitamos é aluguer, e a condición que eu falei que a conselleira era de que van ser vivendas de aluguer. Pero, se queren facer das outras, tamén temos solares suficientes para darlle para facer vivendas de protección das outras. Pois, moitas gracias, vamos a votar. Non contaba facer esta intervención, home, pero é que poñedermo a huevo, porque, hombre, claro, nós cedemos unha parcela, estamos facendo, eu creo que unha cousa que é boa para a liña, vostedes queren poñer como algo negativo, por culpa das políticas de vivienda. Cando a política de vivienda neste país, pois, sí, home, claro, están votando a favor, pero é que ainda menos queren meter o dedo no ollo. Sí, xa. Votan a favor e meten o dedo no ollo. Votos emitidos 20 a favor, apróbase por unanimidade, moitas gracias. Imos co último punto. Vamos a ver. Adhesión do Concello de Lalín ao convenio de colaboración entre o Concello de Lalín e a Xunta de Galicia, a Federación de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciales en materia de emerxencias e prevención contra incendios forestais. Pablo, procura ser breve. Sí, bos días, outra vez. Este expediente é para asinar o novo convenio dos grupos de emerxencias municipais, os coñecidos como GES, como vimos asinando xa desde 2013. Un convenio que pon en colaboración o traballo do Concello de Lalín, en este caso, da Xunta de Galicia, Deputación de Pontevedra e FEGAM, que na nosa zona, a zona do Deza, ten este grupo supramunicipal sede en Lalín e ten ámbito de actuación nos concellos de Lalín, Agolada, Dozón, Rodeiro e Vila de Cruces. E desde os concellos, evidentemente, debemos atender as necesidades que hai en emerxencias e en protección, en extinción contra incendios, e necesitamos, por suposto, os medios adecuados para combatir estas situacións. A través deste convenio coa Xunta de Galicia, Deputación e FEGAM, acórdase apoiar este funcionamento do GES, que completará a atención das emerxencias de extinción de incendios forestais xunto cos parques de bombeiros comarcais. Deste xeito, a través deste convenio, as partes acordan aportar as seguintes cantidades para financiar o GES, que no noso Concello quedan do seguinte xeito. O Concello de Lalín aporta o 7,5%, son 24.000 euros, a Deputación de Pontevedra o 40%, 128.000 euros, a Xunta de Galicia un total de 52,5%, que se reparten do seguinte xeito: a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes a través da Dirección Xeral de Administración Local, 15.750 euros, e a Consellería de Medio Rural a través da Dirección Xeral de Defensa do Monte, 152.250 euros. En total, ascende a 320.000 euros. Como dicía, este ano é preciso renovar este convenio, asinando a nova adhesión que se estenderá desde 1 de xaneiro do 25 ata o 31 de decembro do 27. Teremos a pleno este punto para asinar este convenio, esta adhesión. Moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Agradecerlle a Pablo que lea a documentación que temos xa. Moi ben. Turno para... Non, turno para vos.
Vamos a votalo. Votamos. Faltame un. Votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Moitas grazas. Levantamos a sesión.